Este libro li na semana pasada, escribiu no Eloi Moreno, chamase Invisible. Vai dun neno que gustabanlle moitos cómics, os dragones, por eso os seus amigos no seu cumpleanos regaláronlle un dragón que solo se iluminaba cando abrazabas. E un día levaba a todas partes e por eso levouno un día ao colexio e un neno que se chamaba MM, e viu o dragón e agora querello quitar, porque tiña envidia. Dixo o neno que non lle quería dar porque lle gustaba moito. E unha amiga súa que se chamaba Veruca dixo no parque: eu xa non lle teño medo a MM, ya está bien. E despois a Invisible le empezó a pasar algo impresionante en las orejas. Y después Veruca se acercó a él y le dijo, y le cogió las dos manos y le empezó a ocurrir algo impresionante. Y después, cuando MM lo vio, le quería hacer daño. Por iso, cando MM lle iba a facer dano, todos se xuntaron as mans e MM deuse a volta enfadado e Invisible foi tras el e animoulle a xogar con el. E agora foi un final feliz e todos foron felices. A miña páxina favorita foi esta. Esto. Chao.